O sea, somos alumnas de primeiro de educación primaria e para asignatura de Socioloxía, pois propuxenos o profesor facer unha performance sobre, bueno, diferentes roles de xénero ou desigualdades que temos as mulleres. Entón, aproveitando que foi o 25 de novembro e o domingo, pois viñamos aquí ao Obradoiro a facer unha performance na que bueno, somos cinco que representamos diferentes cargas, eu son roles de xénero, bueno, cargas familiares, desigualdade laboral e así. Entón, pouco a pouco, imos ir como tirando dunha muller que cada vez lle vai costando máis andar, mentras que o home pues, vai andando o seu carón sin ninguna dificultade. Porque, como reflexo de como as mulleres nos costa máis avanzar por cousas que están aí.